unha nova entrega aquí en Couceiro, María. Que tal se che dan os robots? Os robots, pois non tive ningún, pero os caime moi ben. Gustanme, gustanme os robots. Sí, pois mira, sí. Hoxe imos aprender un pouco de electrónica e robótica educativa da man de Roberto Montero Miguel. Estamos, pois, na época eso dos robots, son habituais, tanto no presente como no futuro. Desde xoguetes robóticos a coches autónomos ou robots domésticos, a verdade é que hai de todo. Sí, a día de hoxe xa hai un pouco de todo, non? Entón, esta obra vai dirixida... Bueno, eu teño, supoño que ti tamén, eu teño unha relación con algo parecido a un robot, que Siri. A do móvil, bueno, as pantallas. Eu teño que reconhecer que non. O millor van tamén van por aí, non? Bueno, en realidad este libro vai dirixido a mozos, a xente nova, precisamente pues, para introducilos un pouco nese mundo, no mundo da programación. Mira, presenta pues, os conceptos máis básicos do mundo da electrónica, da robótica e da programación con Scratch. Tamén unha saída profesional. Entón, bueno, pues, un enfoque sobre todo práctico para que eles podan irse introducindo neste mundo. E van descubrindo un mundo novo, bueno, un mundo no novo, que algo xa novo, xa para, non é, pero... Podes asegurar que é máis novo para nós que para eles. Bueno, pero que coñezan o que é a robótica e a electrónica, sí, por dentro. A programación, ¿no? E despois, sí, o que se decía antes, que tamén é unha saída profesional, entón eles ven, poden ter algo de práctica e decir, pois voume a dedicar a ser enxeñeiro e facer robots ou máquinas destas raras. Podemos decir que para mozos, non? Sí, para adolescentes, vai dirixido realmente a xente nova, sí. Pois, si temos adolescentes en casa, que lle gusten as novas tecnoloxías, recomendamos este libro, que seguro que lle é moi útil, e tamén cos pais lle boten unha ollada. Temos tamén que botar unha que sempre algo, aprendemos algo, e cas novas tecnoloxías temos que estar a última. Non os queixo. Thank you.